máis que contentos, a verdade. Pouca xente, pero responde. Hoxe achegámonos ata Gudiña para disfrutar da primeira edición do Desnorte Rock, un festival con grupos 100% galegos de rock e de metal, onde actuarán grupos como Nao, Machina ou eles, que son Malleira. Malleira contra as cordas xa ten contrato fixo, e que? ¡Vamos! ¡Huevueputas! Caminando contra marea, gastando nuevos hay alma, fríos de hondo destino, inquebrantables la batalla, un oso fuego, cuando sale, derramamos corridos de A peña dicía por que vos chamáis del norte se son desde o sur, pero é que o del norte é un término que se usa aquí gracias ao señor Celsito de Pentes. Que cando un home vai borracho de todo, dices, este tío vai desnortado de todo. E é verdad, perdeu o norte. Entón, xa está, xa está. Onde ves entón? Somos de Ourense, aquí vimos a pasarlo ben. A pasarlo ben, a disfrutar dos grupos que... Por supuesto, hai que mandarse un poquillo. De algún grupo en concreto de todo o cartaz, igual. Malleira contra as cordas, de Ourense, claro. A organización xente tamén rapaces de aquí, e todo feito por xente da Gudiña, todo. Sí, está ben, porque así queda todo en plan na xente de aquí e tal, está guai. Pero máis duro, e máis importante, vai a ser a aterraxe. ¿Qué
lingua galega que suele estar como máis por abaixo e tal, pois que haxa grupos que canten todo en galego e que lle dedican a música a eso. Apoiar un pouco esa música galega, non? Ese rock, ese metal en galego. Metal, rock, todo que sea rock. E sobre todo en galego tamén, non? Para apoiar un pouco. Home, en galego, por supuesto. Escuras, bajo